21,6 pola dereita. Pode ser tamén que vea tanta diferencia tan rápido polo feito de que antes iban cantando as botellas, pero creo que están máis ou menos a mesma temperatura. O asunto é que agora esta temperatura, conforme a luz solar lle dá ese CO2, non só sube máis rápido que na atmósfera. Hai unha cousa que non vamos a comprobar aquí porque non nos daría tempo, e é que se vai a manter máis tempo quente. É dicir, os outros gases de efecto invernadero, por exemplo, o vapor de auga, que aquí hai vapor de auga, porque aquí hai vapor de auga, porque o vapor de auga é invisible. Só vemos vapor de auga cando se condensa en forma de nubes, pero ahora mismo temos vapor de auga aquí, un porcentaxe posiblemente superior ao 50%. Si falamos precisamente de cambio climático e asociamos de maneira inmediata a efectos de calor, que sería de alguna maneira a asociación máis sinxela, podemos empezar falando da sequía, non?